Moi boas, que tal? Aquí estamos de novo con outra apertura de libros. Nesta ocasión traio unha manchea deles, libros que veño de mercar recentemente nunha librería que hai aquí na Serra de Outes. Vel aquí tedes o logo, Ula, unha librería ben interesante que hai aquí na Serra, que leva, bueno, unha rapaza que en realidade paga moito a pena. Así que vamos ir sacando os libros que merquei. Nesta ocasión non son libros que me cheguen nun sobre, como é o habitual nesta sección de apertura de libros da canle de YouTube, mais si os teño en bolsas, claro. Vamos a ver, íamos a dar aquí unha voltiña. Vela, aí temos o logotipo primeiro da libraría onde adquirín estes exemplares. Ula, libraría social e rural, como vos digo, unha libraría aquí do Concello de Outes. Vamos a ver o que temos por aquí. Bueno, temos unhas lapelas que me chegan. Vamos a ver. Primeiro libro que sae destes dous sacos que teño por aquí. Un libro que tiña moitísimas ganas de ter, este Futuromanía de Simon Reynolds. Soños electrónicos, máquinas deseantes e a música do mañá hoxe. Bueno, xa sabedes que eu son moi fan da música, teño unha predilección enorme pola música, así case tanto que como coa literatura, por non dicir máis. Gústame moito ese tipo de libros que, bueno, que afondan nesta disciplina artística, non? Aquí o temos, este Futuromanía de Simon Reynolds, editorial Caja Negra, unha editorial centrada en asuntos filosóficos e sobre todo na filosofía contemporánea. Aquí o temos, por un lado, aquí temos a lapela onde nos fala un pouco do autor, de Simon Reynolds. Simon Reynolds é un dos críticos máis importantes da música dos últimos anos. Está influenciado polas teorías postmarxistas e, bueno, e si é certo que se centra moito tamén no que é a música electrónica, non? Vela, aquí temos este Futuromanía, un libro de Simon Reynolds que tiña moitas ganas de ter desde hai unha chea de tempo. Vamos a tirar fora outro libro. Vela, aquí está. Esta poesía completa de Chantal Maillard. Ven aquí con esta faixa que acabo de dobrar. Vamos a tirar xa fora. Vamos a ver que pon primeiro. A poesía completa dunha das autoras máis deslumbrantes e admiradas da literatura recente. Para min, Chantal Maillard é unha das mellores poetas, por non decir con casi total probabilidade, a mellor poeta da Península Ibérica, da literatura contemporánea. E aquí temos toda a poesía completa desde o ano 88 até o ano 2022, un libro publicado por Tusquets. Este é o libro da poesía completa, porque hai diversas recopilacións da poesía de Chantal Maillard. Algúns son, bueno, pois de poesía reunida, de tal ano a tal ano. Bueno, neste caso non, neste caso falamos da poesía completa, un libro que, bueno, que tiña moitas gañas de ter. Sabedes que é un tochazo, un libro ben gordo, con toda a poesía de Chantal Maillard. Hai algunha ilustración aí polo medio. Aí o temos. Bueno, o tipo de libro pois é o de, bueno, os libros de Tusquets. Non ten maior sorpresa, da colección Marginales. Bueno, son os libros de Tusquets que vos vou contar. Como todos os de poesía. Mirade algunhas ilustracións que hai por aí. Ben, aquí temos a poesía completa de Chantal Maillard, outro dos libros que tiña moitas ganas de ter. Vamos a seguir tirando fora outros libros. Este daqui, outro, un libro que xa teño lido, pero que non tiña en propiedade. Un libro que fora lendo tirado das bibliotecas. Agora sí, agora xa o teño en propiedade. Un libro que tiña moitas ganas de ter, que neste caso non a poesía completa de Mary Oliver, é a poesía reunida, é unha antoloxía feita pola autora, o Devociones, publicado por Lumen. Como ben podedes comprobar, os libros de Lumen son todos iguais, non?
son, bueno, deste color marrón. É unha pena porque son libros que non teñen lapela, con unha cuberta bastante finiña. Agradeceríase que fora un poquinho máis grosa, ou que cando menos tuvese unha lapela para que non se estragase o que son as esquinas. Pero nesta ocasión o libro ben cuberto, pois por isto que está aquí, por esta, bueno, tamén é bastante finiño, pero bueno, dóbrase e entón pois evita evitamos que o libro pois se estrague. Aquí o temos, a Poesía reunida, Devociones, de Mary Oliver, publicado por Lumen. Xa vos digo, un libro que non reúne toda a poesía de Mary Oliver. Estiveno buscando, mas non existe ningún idioma dos que o entenda. Isto é, en galego, en castelán ou en portugués, non existe. O máis parecido, máis semellante é esta antoloxía feito pola propia autora, o cal lle dá certo valor, non? Sobre calquera outra antoloxía que fixera pois un crítico, etc. Xa sabedes que eu son moi crítico cos críticos, moito máis partidario dos propios autores, dos escritores, non? Entón, eu agradezo que este libro, pois, esta antoloxía fose feita por Mary Oliver, non? Pola propia autora. Aquí o temos. É un libro que salín fascinante. Mary Oliver é unha escritora maravillosa, fascinante. Non me vou poñer aquí porque non é o obxectivo destas aperturas de libros falar sobre o interior, sobre o que contén, sobre a obra do libro, mas, eu quedei abraiado. Un tipo de poesía maravillosa a de Mary Oliver, moi recomendable, vale? Publicado por editorial Lumen. Neste caso, insisto, non é a obra completa poética de Mary Oliver, pero sí é unha antoloxía feito pola propia autora. Sigo tirando fora libros, vamos a ver, aquí acabouse, mas aquí temos máis. A ver, que temos por aquí? Fora, aquí estamos, outra das miñas grandes preferencias dentro da poesía peninsular. Neste caso falamos de Aurora Luque. Adoro Aurora Luque, pareceme unha poeta maravillosa. Ten certa relación con Mary Oliver, non? Eses poemas nos que fala da natureza, con certa tendencia telúrica. É unha maravilla, non? Non lin o libro, pero si lin o que sería a primeira parte do libro, que isto daqui, vamos a ver se o atopo, si o dou aberto por aquí, este número finito de veranos, que é un libro que ten moi pouquiños anos. Pois aí está, ano 2021. Lino, haberá un ano e pico, e a verdade é que me encantou. É unha maravilla de libro. Pois aquí temos toda a poesía reunida desde o ano 1982 até o ano 2022. Creo, non estou seguro, creo que tampouco é a poesía completa. Ás veces é moi complicado atopar a poesía completa, non? Neste caso, agardamos que Aurora Luque poida aínda ofrecernos moitas obras, moitos outros libros, non? De poesía, polo cal, claro, é lóxico que non sexa aínda que dure moitos anos esta poesía completa. Neste caso, ofrécenos a poesía reunida dos anos 1982 até o ano 2022. Un libro de acantilado, típico libro de acantilado, con unha ilustración ben fermosa, tipiquísimo libro de acantilado, pois, claro, con estes libros de colección, non? Que entran dentro das coleccións das editoriais, pois todos son ben semellantes. Creo que ten aquí a lapela, xa sabedes como son estes libros, aqueles que ledes poesía, teñen como estas dúas páxinas en vermello, son libros ben bonitos, non? Aquí temos este Las sirenas de abajo, poesía reunida de Aurora Luque, e coido que me queda un outro exemplar, o derradeiro. Imos apartar fora isto. Aquí temos, aquí sí que falamos, ademais tive a oportunidade de falar coa propia autora para preguntarllo. Aquí temos a poesía reunida, até agora a poesía completa de Pilar Adón, independentemente dos libros que Pilar poida sacar a partir de agora, non? Este, Las Huidas, poesía 1998, ano 2024, de Pilar Adón, publicado por La Bella Varsovia. Ten unha portada ben chula, un libro que disfrutei moitísimo. Este libro tamén o lin, adquirino agora, pero lera o antes, tirado de bibliotecas,
ven aquí con este separador ben bonito tamén, que imos a poñer aquí aparte. Bueno, un libro do que gustei moito, unha gran autora, unha autora ben interesante. Aquí temos toda a poesía reunida dende o ano 98 ata o ano 2024 de Pilar Adón, Las Huidas, publicado por La Bella Varsovia. E estes son os libros que merquei recentemente. Sabedes que son unha morea deles, temos a Pilar Adón, temos a Aurora Luque, temos a Chantal Maillard, temos a Mari Oliver. Sabedes, 1, 2, 3, 4 libros de poesía. Eu, si é certo que leo moitísima poesía, e temos tamén este de Simon Reynolds, un libro de filosofía sobre a música, sobre crítica musical, Futuromanía, como decía, de Simon Reynolds, neste caso publicado por Caja Negra. Se máis, aquí vos deixo, estes son os libros que merquei recentemente. E nada, se coñecedes algún deles ou tedes intención de lelos ou o que sexa, pois poñédemo aquí en comentarios. Unha forte aperta, vémonos.